1:15 nos estudios de Onda Cero Radio. Xa está connosco don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Señor Verea, moi bons días. Un placer estar aquí, bo día. Igualmente, moitísimas gracias por estar connosco neste día despois do 8 de marzo, 9 de marzo. Hoxe se entregan os premios Mulleres de Compostela. Bueno, pues un día para reflexionar, para celebrar entre todos, ¿no? Que pouquiño a pouco, pois, precisamente esas mulleres de Compostela gocen de maior protagonismo na cidade. Sí, uns premios que ademais pois foi neste mandato, co voto de todos os partidos políticos, que se incluíron no regulamento de condecoracións, por lo tanto, elevaron o seu rango, non? E xa son uns premios 100% oficiais. E creo, ademais, que ese é o camiño, non? Ese camiño de igualdade, que é certo que nas leis xa está, no BOE xa está, na normativa xa está, pero falta moito todavía por percorrer no que é a igualdade efectiva, no día a día, non? E, bueno, pois todo o que se poida facer, cada un dentro das súas posibilidades, en mellorar, en traballar para conseguir esa igualdade, pois é un avance de toda a sociedade. Pois de logo que sí, máis que merecido, pois o galardón ás mulleres, as 10 mulleres que hoxe van ser homenaxeadas, tantas e tantas máis que así o merecen, e que agardemos que en próximas ocasións así reciban este homenaxe, este galardón. Bueno, temos moito que comentar. Señor Verea, vimos esta fin de semana unha nova agresión na Praza do Toural de Santiago, onde un hombre impactou unha botella na cabeza a outro home. A verdade é que son tremendas estas imaxes que agora mesmo están percorrendo as redes sociais. Como ve vostede a situación que se está vivindo en canto a convivencia, de novo unha vez máis, na Praza do Toural? Dis ben, porque fai unhas poucas semanas víamos tamén a unha persoa perseguindo a outra cunha navalla ou con un coitelo, non? E, bueno, pois hoxe estamos todos abrallados, sorprendidos con este novo feito de, bueno, pois a botellazo limpo, non? En metade da praza. Terá que recapacitar este goberno, porque nós, máis que insistimos, máis que poñemos o dedo, máis que apuntamos que hai que traer a axenda pública, ten que ser unha prioridade todo o que ten que ver coa seguridade, pois este goberno de BNG, de Compostela Aberta e de Goretti e San Martín pouco lles importa, ou pechan os ollos, ou non escoitan, ou miran para outro lado. E iso non pode ser, non? Porque claro que pode facer moito un alcalde, claro que poden facer moito uns concelleiros para mellorar a seguridade, máis policías locais, cámaras de seguridade. Seguimos esperando unha resposta de por que non poñen a gravar as cámaras de seguridade, e dicimos máis, por que non se instalan máis cámaras de seguridade, non? Mellorar a iluminación, que tamén é importante. E despois, pois, ter unha certa, creo que o entenden todos os ointes, contundencia cos temas de seguridade. Canto máis permisivo é unha administración, máis permisiva é unha administración, pois máis rápido se descontrolan as actitudes de determinadas persoas. Precisamente falando de seguridade, me gustaría que escoitara a Xosé. El é veciño do ensanche de Santiago, tamén a Fernando Alonso, da Fundación Galega contra o Narcotráfico. A pasada semana, a proposta da Asociación de Veciños Raigame do Ensanche se celebraba no Centro Sociocultural do Ensanche unha reunión na que, bueno, pues, a abogada de fincas, de comunidades de propietarios afectadas por narcopisos, xunto cun psiquiatra da UMAZ e tamén da Fundación Galega contra o Narcotráfico, bueno, pues expresaban aos veciños ali presentes o seu punto de vista con respecto á situación que se está vivindo con respecto aos narcopisos no ensanche de Santiago. Isto era, señor Verea, o que nos contaba Xosé, que é un veciño afectado, e tamén Fernando Alonso da Fundación Galega contra o Narcotráfico. E hoxe en Onda Cero está con nos. Vamos a ver se podemos recuperar a Xosé, que é veciño do ensanche de Santiago, porque, bueno, pues a situación que se vive, xa non somente no ensanche, que tamén, senón tamén en outras zonas como, por exemplo, o Banco do Pobre,
tamén a Choupana, en Santa Marta, onde comenzaron estes problemas de narcotráfico que se estenderon a outros puntos de Santiago, pois a verdade é que é francamente preocupante. Vamos a escoitar precisamente o que nos contaban nesa reunión celebrada no Ensanche. Bueno, a situación é complicada, hai que dicir que tamén como noutras cidades. O problema dos narcopisos nos está estallando, digamos, aquí en Santiago, na Coruña, en Vigo, en moitas cidades galegas e do resto de España, porque, bueno, responden a un fenómeno que, desgraciadamente, en moitas ocasións sempre vemos o gran tráfico, nos botamos as mans á cabeza cando chega un submarino cheo de 3.000 ou 4.000 kilos de cocaína, pero temos que prestarlle atención tamén ao pequeno tráfico. Un pequeno incendio nunha das vivendas, na porta de acceso a esta vivenda. Pois o que se fixo foi intervir desde a comunidade de propietarios, veciños do inmoble, exixirlle ao propietario desta vivenda que rescinda o contrato de aluguer que ten con as persoas que están alugadas, e chegouse a un acordo, digamos. Bueno, este era o que nos contaba Fernando Alonso dende a Fundación Galega contra o Narcotráfico e Xosé, que é un veciño afectado por estos narcopisos nun inmoble na rúa Alfredo Brañas en pleno Ensanche de Santiago. Pois un goberno local que mira completamente para outro lado e os problemas están aí. O problema dos narcopisos, ata que un ten cerca ou lle toca de cerca, non se consciente pois da dimensión e dos problemas que xera, non? Moitas veces podemos ter a tentación de creer, bueno, non está pasando nada en Santiago, e non é certo ata que te toca cerca. Entón, aí é cando pois con toda a crudeza, ve os problemas que se están a ter en materia de seguridade, que son reais, están aí, os din os datos e a percepción da xente non está enganada. E por outra banda, pois ante esta situación tremenda, o que temos é un goberno que mira para outro lado, que non quere facer fronte a estes problemas, que non ten nin tan sequera a mínima empatía de recoñecer que existe o problema, e cando un nin tan sequera recoñece que existe o problema, pois como vai a solucionar, non? Falamos dos narcopisos, pero eu poño un exemplo. Tiña que ir a alcaldesa ás 11 da mañá dun domingo diante do estilo en Fernando III Santo. E despois que diga o luns nunha rolda de prensa que non hai un problema. E non se soluciona absolutamente nada. Cando un nin tan sequera recoñece que ten un problema a cidade, pois xa está completamente incapacitado, tristemente, para solucionalo. Pois é un dos problemas que temos en Santiago. Outro deles, acabamos de falar fai un intre con Carlos Enrique Fernández Coto, presidente de Apatrigal, porque de novo se localiza a proliferación de pintadas na iglesia de Santa Susana, pero tamén, dende o Partido Popular denunciaban vostedes pintadas na sede do Partido Popular en Santiago, na rúa San Pedro de Mezonzo. Por unha parte, pintadas na fachada dun partido político, por outra banda, pintadas nun edificio histórico. Son dous temas parecidos, pero igual diferentes, non? Porque o feito é diferente. Pero bueno, comezamos polas pintadas na sede do Partido Popular. Como as valora vostede? Pois empeza a ser casi unha tradición, non? Das manifestacións dos domingos, rematar o diante da sede insultando as compañeiras que hai dentro ou, pois vandalizando a sede, insisto, dun partido político. Por lo tanto, do corazón da democracia, non? Pois un ten que ter especial cuidado con estas cuestións, pois cando un se enche a boca dicindo que é moi demócrata, pouco pode xustificarse se non denuncia unha cuestión como a que estamos falando. E, por certo, este goberno de Goretti, San Martín, do BNG e de Compostela Berta en ningún momento condenou aqueles actos que lembramos de as nosas compañeiras encerradas nun escrache dentro da sede mentre eran insultadas dende fora. Ese pois non ten, volvemos a utilizar o mesmo termo, a mínima empatía nunha cuestión que atenta ao corazón da democracia, pois pouco se pode esperar. E do outro, Ramón,
que cada mes ou cada 2 meses ou cada trimestre están pintando ou están vandalizando o patrimonio de todos os cidadáns, patrimonio histórico de todos os santiagueses. Volvo a facer a mesma pregunta. Por que non queren poñer cámaras de seguridade vixiando? Estou de acordo que non pode haber cámaras en todos os recunchos da cidade apuntando a todos os espazos da cidade. Pero os máis importantes, os que teñen un valor patrimonial, onde se está a detectar que pode haber problemas de seguridade, todos temos moitos na cabeza, que problema hai en poñer cámaras de seguridade? Que ademais únicamente vaise poder acceder a esas imaxes se o di un xuiz. Non hai atentado á intimidade, non vai haber un funcionario curioso espiando que fan os cidadáns, porque eso sería ilegal. Por tanto, insistimos, a que están esperando para facer o que se está facendo noutras cidades? Aproveitar a tecnoloxía que está a disposición para protexer a cidade e aos santiagueses. Porque, fai un momentiño Carlos Enrique Fernández Coto dende a Patrigal, sí, evidentemente se solicita maior vigilancia, non se descarta esa necesidade de que haxa máis cámaras de videovigilancia, pero tamén poña un pero. E é que, vimos, decía Carlos Enrique Fernández Coto, vimos que en algúns momentos as cámaras non funcionan, digo, cámaras do teléfono móvil, por o feito de que un rapaces fai tempo escalaron polas verxas da Catedral de Santiago e mesmo o remataron colgando nas redes sociais e non pasou nada. Claro, se hai cámaras apuntando a determinado patrimonio, en ese momento se ve a unha persoa que está realizando unha pintada, claro, en ese momento se podería imputar a esa persoa un delito. A ninguén se lle escapa que unha zona videovixiada, xa o gamberro vai lle costar un pouco entrar aí. Eso xa é disuasorio. Despois pode haber casos puntuais en que, aínda habendo cámaras e tal, que poida, pero que xa evitamos o básico, cando está, insisto, a disposición de outras cidades. A tecnoloxía avanzou moitísimo, pois non ten resposta. O 100% de seguridade é imposible, estamos de acordo, pero imos a poñer todos os mecanismos para o delincuente ou o gamberro, pois que teña un pouco máis difícil. Se isto son portas abertas, pode facer o que queira, quen queira, cando queira, pois así non imos a ningún lado. Eso é o que parece que no que se está a convertir esta cidade, en que cada un pode facer o que lle dé a gana, que total, pois non hai consecuencias. Eso hai que evitalo. Eso son mensaxes políticas. E as mensaxes políticas pois chegan á cidadanía con decisións. Máis policía, máis cámaras. Señor Benea, precisamente outro de cambiando de asunto, outro día tamén nos falaban de, a finca do Espiño quedou totalmente parada, non vai para diante, non vai para atrás. Bueno, para atrás sí, porque conforme pasa o tempo se vai deteriorando, pero parece como que as obras culminaron e ia ser un espazo precisamente para actividades institucionais, aínda que tamén había unha corriente cidadán que se preguntaba, non podía mellor destinarse a finca do Espiño para actividades máis propias dos veciños de Santiago, mesmo incluso terceira idade, xente maior, xente dependente, en fin. Como ve vostede a situación da finca do Espiño, ou se en algún momento terá unha serie de utilidades para os veciños de Santiago? Pois un novo retrato, un novo exemplo dunha cidade completamente paralizada. E paralizada cuns culpables claros, que nos últimos 20, 25, 30 anos pois gobernou o Partido Socialista, Compostela Aberta e BNG con diferentes acordos, non? É a cidade dos 20 anos ou 25 para solucionar calquera cousa e a ver se soluciona. Parque de bombeiros, pois que falamos, Ramón, tamén 20 anos, que 15, 20 que leva eso con ese esqueleto peleteiro que sigue sen solucionarse tamén, 20, 25 anos. Finca do Espiño, puximos tamén por outros 2 décadas. É a cidade que aquí para arranxar un problema pois ten que pasar un cuarto de século. Isto ten que acabarse xa. Aquí hai que tomar decisións. Aquí necesítanse gobernos executivos, gobernos sólidos e gobernos que modernicen e leven a cidade ao futuro. E para eso estamos traballando todos os días, para darlle solucións rápidas, eficaces e que poñan a Santiago onde se merece.
A verdade é que hai moito por facer, hai moito moita plancha, non? Porque bueno, entre outras cousas tamén se fala pois desas cafeterías que o ano pasado nin sequera estiveron abertas ao público, digo cafeterías, esos casetos que forman parte do que pois eses veráns de Santiago, esas cafeterías na falda do Pedroso, na granxa do Xesto, verdade? Que non sei se este ano van a ir palante ou non van quedar pechadas de novo, en fin, son pequenas cousas que aos veciños de Santiago pois están pendentes, como por exemplo, evidentemente, ese quiosco centenario da Praza do Toural. Es que vai pasando o tempo e as cousas parece que se enquistan, están paradas, ou non hai o mellor esa axilidade que o mellor tería que haber, porque claro, a gran pregunta é, as cousas de Palacio teñen que ir supostamente despacio, é dicir, as cousas dun concello teñen que ir tan despacio como para non sacar adiante pois estas pequenas grandes cousas que pertencen ao que é o día a día dos composteláns. Vemos que noutros concellos, coa mesma normativa, coa mesma lei e cos mesmos problemas, saen as cousas adiantes. Pero que lle podes pedir a un goberno de BNG, Compostela Aberta e Goretti San Martín que non son quen de ter a cidade limpa, que non son quen de ter un mantemento mínimo dos baches ou das fochancas, que non son quen de sacar adiante as licenzas que tardan 2, 3, 4 anos. Como lles vas a pedir que arreglen a finca do Espiño, que arreglen o problema de Peleteiro, que arreglen o problema de, bueno, pois que xa requiren un pouco máis de traballo e de esforzo, non? Bueno, pois eu espero, estou convencido, como digo, para eso traballamos todos os días, que os cidadáns, que os santiagueses teñan claro que así non se pode seguir e que, bueno, pois den unha oportunidade alternativa de goberno. Señor Berea, me gustaría que escoitara o que recollimos das redes sociais dunha fonte de Vite de Arriba. Isto era que un veciño de Santiago pois publicaba nas redes sociais con respecto a esta infraestructura. Insistimos, fonte de Vite de Arriba. Y así la tenemos, desbordada completamente, que tenemos que venir a coger agua en botas. Esto es lo que nos encontramos. Que sepa que el ayuntamiento está denunciado por la asociación a punto de colapso de este muro, y esto es lo que nos tenemos que encontrar los vecinos del barrio cuando venimos a buscar agua. Bueno, se ve que está totalmente enchoupado, bueno, en torno da fonte, o caño tirando auga, é totalmente hecho de auga, este veciño con catiuscas, prácticamente a mitad das catiuscas cheo de auga. É tremendo, non? O que estamos falando que non son quen nin de arranxar o mínimo, o básico, un mínimo de decoro, de hixene, de ornato, non? E ter os veciños pois prácticamente sustituindo, e sen prácticamente o que tiñan que estar facendo eles, non? Que, por certo, unha alcaldesa que se lle enchía a boca, dicindo que bueno, unha das súas prioridades era ter todo este patrimonio común, todas estas fontes, todos estes pequenos espacios que son, bueno, pois memoria colectiva de todos os barrios nunha situación mínimamente digna, non? E todo o contrario, están nun claro deterioro, non? Espero, volvo a decir, que a xente este tomando nota. Señor Berea, xa para concluir, hoxe tamén é nova que o Concello de Santiago, o Goberno local, envía de novo á Xunta de Galicia a solicitude para que Santiago sexa zona tensionada, agarda que se aprobe con axilidade, con rapidez. O conselleiro de Urbanismo, Iago Lestegás, afeaba ademais que outros executivos autonómicos, outros gobernos autonómicos estén facendo o que non fai, asegura a Xunta de Galicia, que é impulsar. Que bueno, opinión ten con respecto a estas declaracións e a esta nova deste luns? É un chiste, non? Un chiste que o Departamento de Urbanismo pida axilidade a outra administración, non? O mesmo que tarda anos en dar unha licencia e andan pois os papéis perdidos polo pazo de Raxoi. En este caso concreto, ademais, pois o chiste é doble, porque presentaron a primeira solicitude, presentaron a mal e tiveron que corrixila, non? Bueno, o Departamento de Urbanismo, o Departamento de Vivenda é un auténtico desastre, non? Creo que eso está á vista de todo o mundo. Eu fago unha pregunta, que fixeron en materia de vivenda este goberno nos últimos 3 anos, máis alá
de decir que expropiaron 4 casas, 3 están judicializadas e unha, bueno, pois tamén con problemas, agora esta zona tensionada xa nos últimos meses de goberno, non? E agora cando piden prisas a outras administracións. Eles non o fixeron en 3 anos, ou fixeron o mal, pero cuidado, as prisas agora sí que veñen do outro lado. Imos ver se funciona isto de decirlle un propietario a canto ten que alquilar o seu piso. Imos ver se funciona. Noutras cidades non está a funcionar. Por lo tanto, todas as cautelas, non? Nos queremos que hai medidas moito máis eficaces sen obligarlle a un propietario a decirlle a canto ten que alquilar un piso, porque o que estamos vendo noutros sitios é que ese propietario, como non teña moita necesidade económica, o que vai a facer é retirar o piso de alquiler porque non lle vai a compensar ter un inquilino, a rehabilitación e todo o que conleva. En todo caso, pues vamos a, como digo, imos a esperar a ver como evoluciona esta cuestión. Pero a noticia que estou lendo na túa pantalla agora, Ramón, aí de fondo, pois parece un chiste, non? O Departamento de Urbanismo de Santiago, insisto, que dá as licencias nesta cidade pedindo axilidade. Manda truco. Señor Verea, ahora sí para concluir, como ve vostede eses datos de turismo? Falando rápidamente, os hoteleiros composteláns están preocupados por ese descenso de 14.000 pernoctacións nestes primeiros meses do ano en Santiago, mentres cidades como a Coruña 16.000 pernoctacións en ascenso. E por primeira vez, aseguran os hoteleiros composteláns, Coruña supera a Santiago en turismo. Pois das na clave, porque se houbera unha caída xeralizada tanto en Galicia como no norte de España, pois podíamos entrar nun problema máis global, non? Pero que só está pasando en Santiago, por tanto, o problema é de cidade. Non se lle escapa aos ointes que siguen a política local, que dende o primeiro minuto este goberno que fixo foi atacar o turismo. Todo que era visitante, malo. Aquí sobraba a xente, non vai a ser que, bueno, pois estamos vendo agora as consecuencias. Todas as cidades do norte de España medran. A única que cae, de maneira importante, un 30% en xaneiro, é Santiago. E o máis grave, por primeira vez na historia, tanto en decembro como en xaneiro, en Coruña houbo máis visitantes reais, non porcentaxe. Houbo máis visitantes reais, máis persoas visitaron Coruña que Santiago. Como non espabilemos, como non nos poñamos nas pilas, imos directamente a un rumbo de naufraxio. O que estamos vendo, o que estamos a non ver, é que pois ao mando do barco non hai absolutamente ninguén. Don Borja Verea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por estar un luns máis conosco analizando os asuntos da actualidade de Santiago en directo. Un placer. Moitísimas gracias. 1:38.